Hola. Hola. Volvemos a convocar a las 12 o grupo de dibujo Bosquecheiros. Se celebrase en Compostela, aquí en este no centro, en pleno centro da cidade, o primeiro mercado das flores, unha iniciativa de veciños que leva tempo xa programándose con moita ilusión e con moitas eventos dende as 11:30 da mañán ata as 8 da tarde. Celebrado a primavera con flores, con música, con historias, con contacontos, con libros, con cultura. Esta iniciativa, dende logo, é a primeira, pero ten pinta de que non vai ser a última. Hola. Hola. Tites un posto aquí en este primeiro mercado de flores. Que te parece a iniciativa? Pues estupendo, porque co día que está perfecto para pasar o rato, non? En concreto, ti que posto tes? Pois fago tapices textiles, tamén algunha peza de colgante, pero todo feito a man. Estás empezando agora, pero xa hai bastante afluencia de público, non? Sí, sí, sí. Ata que hora vades estar aquí? Estás a 8:30 da tarde. Muy bien, pues suerte, nada, ánimo. Gracias. Bien, chao. ¿Podemos entrevistar? Logo, claro que sí. Sin problema. Veo que está usted haciendo una cesta, ¿no es? Una bandeja. Una bandeja. Una bandeja. Es por llevar dos asiñas aquí dos lados. Un rodo tranzado. Ajá. Queda unha bandeixa moi fina. E doado de facer, porque parece difícil. Bueno, para todo hai que pasar traballo, xa, para facer, antes de aprender a facelas, hai que facer outra facer. E así é como aprendes. Vai facer talleres para enseñarlle os máis cativos, os máis novos, estas mañas. Ai, na casa, no. Se hai algún pequeno que quer vir por ali ver como fao nos cestos, aí, eso sí, pero agora nas aldeas xa non hai nenos. Na nosa aldea hai tres nenos non máis. Cantos anos leva facendo este traballo? Uff, moitísimos. Cando meu pai facía neles, tiraba as varas pequenas, só facía os grandes, e pois eu apañabas e con elas entreteníame. E así foi a maneira de aprender. Increíble. Pero destas, Ele facía destes. E despois deste mimbre marfino, fixen un curso, pode haber uns 25 anos ou así, un curso. Nós chamámoslle curso. 2 horas á semana, 2 meses. Non era nada. Éramos 12 ou 8 mulleres, e 4 ou 5 que iban no monitor sempre para elas, e as outras só o que víamos, a máis o que pillábamos. Pero despois de poder de facer e desfacer, aprendes a facelo. O que pasa é que este mimbre agora non se pode traballar moito porque é moi caro. Porque antes valía 9 euros, 11 euros, tuvo moito tempo en 11, 12 euros, pero agora medio quilo deste mimbre vale 30 euros. E depois o traballo que dá facelo, é cando queres vender unha cousa, dix, é moi caro, e ti non podes poñer do teu bolsillo. Deberíase promover este tipo de actividades? Bueno, a mí gustame facer moitas manualidades, non estas solas, non, simplemente todas as manualidades me gustan.
Pero hai que promovelas logo. Ai, bueno, o que lle gusta, sí. Hai xente que sin ánimo de lucro ti queres enseñar. Din que queren aprender, pero unha vez que ven facer, oh, este é moito trabalho, é moito rollo. Eso non queren. Bueno, pois nada, grazas. De nada. Tamén aquí celebrando a primavera temos postos informativos. Hola. Hola. A ver. Vengo aquí con unos bocatas veganos. Bocatas veganos. O sea, que ta comida hai aquí. Sí, hai de comer, así cousas ricas naturales, todo moi sano e moi divertido. Que actividades promes? Porque ti és de? De Lambona. De Lambona. E que facedes en Lambona? Pois sobre todo doces, pero tamén algunha cousiña salada rica. Me imagino que vai haber talleres tamén para aprender a facer estas cousas. Sí, bueno, eu non dou ningún taller, pero aquí temos ao lado un taller de xardinería en inglés que estaba super interesante, a verdad. Non sei se apuntaron. Bueno, pois moi ben. Vou poñer os bocatas aí e a ver se si comen moita xente. Moi ben, pois ben. Hola. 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 E que o que estás facendo? Pois mira, estamos plantando semillas en macetas ecolóxicas. Entón, o que fan elixen a semilla que queren plantar e logo, primeiro fan a maceta e logo plantan a semilla. E despois plantan... E logo levano para casa e poden plantalo así na maceta, tal cual. Entón, unha forma ecolóxica de plantar. Chiváronme de que estabas falando, o sea, estabas explicando isto en inglés. En inglés, sí. Depois temos unha academia de inglés e ali están facendo un xardín diante na entrada. Ah, bárbaro. Entón, é unha maneira de acercar o que é a parte das plantas en inglés aos nenos. É como aprendendo unha maneira transversal, claro, de facelo, sí. Moi ben, pois nada, moi interesante todo. Grazas. Bueno, pois moitas máis cousas aquí. Non vos perdades este primeiro mercado das flores aquí en Compostela. Onde, como vedes, hai moitos stands. Estamos intentando a ver si aquí anda a Lola, que está ocupada. Lola de Aenea. Xa dimos unha visual onde vos podemos encontrar para facer todos os talleres. Contanos todos os detalles. Este é o punto de información. Penso que na entrada é o primeiriño que temos cos cartéis informativos, co plano do barrio, de como que calles van, que rúas están englobadas, os comercios que estamos en este momento dinamizando isto para que a xente se informe e se una e isto sexa realmente de todos, non? Para despistados e despistadas, que barrio é este? Barrio Sardín. Barrio Sardín. O antigo Barrio Sardín que estamos recuperando a memoria histórica. Non estamos inventando nada. Eso é moi importante. Sí. Sei que empezaste este proxecto con moitísima ilusión, porque ti falaste comigo sobre este proxecto. Parece un mes super interesante. Que se sinte ao ver isto feito realidade? Pois unha gran emoción. Unha gran emoción, porque penso que dentro de todos non é unha cousa persoal, sino é unha cousa que estaba aí como unha semente, non? Bullindo en medio de todo o mundo, que cando convocamos foi como a seda. Es decir, eso non é que se paga nada especial, non? Sino que descubrir ou poñer en acción algo que xa estaba moi adentro. E, lóxicamente, este é o primeiro Mercado das Flores, pero me imagino que queredes darlle continuidade a isto. Efectivamente, que o barrio se siga identificando, buscar a súa identidade a través do Mercado das Flores, que se salgo, pois o pusemos primeiro. Queremos continuar. Bueno, pois nada, unha mensaxe para cidadas e cidades que están... Pois que hoxe é un día de festa, de estar todos xuntos e despertando cantidad de cousas pequerrechiñas que había no barrio que nos, nin mesmo nos conocíamos, non? Ni sabíamos que existían. Entonces é un momento donde se poda participar cada quen ca súas cousas. Hai incluso unha rapazada aí, que quiso traer unha mesiña ca as cousas que la fai, outra persona que trae os cestos, as flores
con exposición, que ni siquiera solo hay ventas, sino que personas por lo gusto y o placer de ter flores, ¿no? Es un momento de expoñelas. Entonces invito a todo el mundo a que pase un día con este sol que además nos asuda, ose, ¿no? A pasar un día de picnic también, íbamos a ter picnic porque hay degustaciones, entonces vamos incluso a quedar a comer aquí personas. Pues eso, que nos juntemos, que podamos venir en familia, en grupos y pasarlo bien. Muy bien, Lola, pues muchas gracias y parabéns por esta iniciativa. Muchísimas gracias a vos. Gracias. Sí, sí. Hola.